Comezamos co que levo posto, que é o xersei Water Lilies de Claudia Quintanilla, que fixen con Katia Merino Classic. Fixen a talla máis pequena e gastei, creo recordar, 3 ovillos e un pouquiño do cuarto. Un pouquiño máis longo do que pedía porque era un crop e ao final fixen un pouquiño máis largo, preciosidade. Katia Merino Classic dá bastante bo resultado e estes, é que ten uns detalles tan bonitos. Eu creo que co bloqueo abrí un pouquiño máis o encaixe, eso sí que o noto. Aparece na revista Line 14 ou no 12, creo que no 12. Se non tivera feito o corpo ese pouquiño máis largo, que fixen no 3 centímetros ou 4 máis longo do que pedía, con 3 ovillos teníanme chegado. Era a construcción de abaixo a arriba, entón fixen primeiro as mangas e despois o corpo hasta aí e despois recoller puntos da manga e do corpo e empezar a facer as diminucións ao mesmo tempo que faz o encaixe.